Ola, son Ana Abelenda, xornalista. Unha novela de Amador Castro Moure, unha novela de fronteira entre a expectativa, o soño, a vocación e a realidade, entre o campo que agoniza e a cidade que non colma, que non é como a imaginamos. É unha novela de fronteira tamén entre tempos, entre os 90, como o fin dun milenio e dun xeito de vivir, e o millennial que ven co WhatsApp por diante e cambiando o noso xeito de comunicarnos, de expresarnos, de relacionarnos. Diría que é sobre todo unha novela de amor e de perda, de condenas impostas antes de nós empezar a vivir, e tamén de redención imposible. Penso que é unha novela que podería considerarse un espello bastante extremo do tempo que estamos a vivir. Hai unha mezcla, unha mestura de linguaxes, hai moito pulo narrativo, moito vigor e tamén hai poesía. Eu non perdería Xangai a Barcelona, non perdería o tren de ler esta novela.